Escribo vos, señora, non para pedir favor, senón para lembrar servizos. Servín a nación cando era apenas estudante, nos días en que a liberdade se aprendía máis nos corredores ca nas aulas. Servína nos tribunais, defendendo a lei cando outros aínda dubidaban dela. Servína no Carballiño, cando aceptamos a responsabilidade de gobernarnos por nós mesmos, sen tutela nin medo. Hoxe recibo destino lonxe da miña terra. Din que é promoción. Eu non o entendo así. No meu pobo quedan amigos, queda familia. Quedan tamén os ideais polos que aprendín a vivir. Se a Constitución nos fixo cidadáns, non debería agora afastarnos en razón. Non pido privilexio. Pido xustiza. En Santiago de Compostela non só estudei leis, aprendín que unha cidade pode guardar memoria no silencio. Nas aulas falábamos de dereito romano, de lóxica, de metafísica. Fora delas falábase de dignidade. O nome do Batallón Literario de Santiago repetíase como exemplo. Aqueles estudantes que deixaran os libros para defender o seu país na Guerra da Independencia Española ensinárannos algo máis que a valentía. Ensinárannos que a mocidade tamén pode asumir responsabilidade histórica. Cando cheguei, a guerra xa era lembranza. Mais a palabra Constitución seguía viva. Comprendín entón que o dereito non era só teoría, era instrumento, que a lóxica non era xogo intelectual, senón disciplina contra o abuso. Foi ali onde entendín que a liberdade non se herda, constrúese. E decidín que se algún día me tocaba actuar, non pediría privilexios, pediría xustiza. No 1826 a miña vida mudou de ritmo. Entrei na Audiencia da Coruña. Por primeira vez sentín o peso real das decisións que afectan a outros. Xa non era estudante, xa non discutía principios en abstracto. Agora debía aplicalos. En Ourense, como promotor fiscal, aprendín algo esencial. A lei non vive nos códigos, vive nos conflitos das persoas. Cada expediente traía un rostro, cada resolución deixaba consecuencias. Mais sería no Carballiño onde comprendín ata que punto a biografía dun home pode mesturarse coa historia dun pobo. En 1834 asumín a alcaldía dun concello novo, aínda por definirse. A década ominosa quedaba atrás. Os liberais comezábamos a ocupar espazo nun tempo inestable. Ao meu lado estaba Valentín. Onde estaba eu, estaba el. Non precisábamos explicarnos demasiado. Compartíamos rumbo. Foron anos intensos. Fun secretario provincial e levei os procesos de desamortización que abriron novas realidades. Cando a guerra carlista estalou, no Carballiño non houbo indecisión. Case toda a veciñanza integrouse nas milicias liberais. Eu tamén o fixen ao lado do meu amigo e comandante Valentín. Non por carreira, senón porque había momentos nos que permanecer á marxe era, en sí mesmo, tomar partido. Mirando atrás, entendo que a miña chamada carreira ascendente non foi unha suma de cargos. Foi a consecuencia dun tempo que exixía compromiso. No Carballiño aprendín que gobernar é decidir, pero tamén asumir o risco das decisións. E que a historia non se construe só nas capitais. Constrúese onde un está disposto a responder. Cando comezamos éramos pouco máis ca un campo e algunhas casas, mais o Carballiño non quería quedar pequeno. Cada feira traía máis trato, máis xente, máis conversas. E co comercio chegou tamén a idea de progreso. Non gobernaba só. Ao meu redor medraron amizades que eran máis ca amizade. Eran convicción compartida. Sabíamos que o país cambiaba e queríamos que o noso lugar non quedase atrás. A milicia non era só defensa, era compromiso. Era dicir en voz alta quen éramos e onde queríamos estar. Non era oficio de soldados, era responsabilidade de veciños. Falábamos de constitución, de dereitos, de representación. Palabras que antes soaban afastadas comezaban a pronunciarse na nosa praza. O Carballiño fíxose liberal non por moda,
senón por convicción. E eu aprendín que un pobo medra cando perde o medo a decidir. Daquela xa me chamaban xa o arrieiro da súa maxestade. Non era un alcume nacido na feira. Viña de arriba, dos despachos, das cartas con selo e firma. Dicían que eu sabía levar encargos difíciles, que sabía cruzar camiños sen perderme, que tiña man para negociar sen levantar a voz. Nun tempo como aquel, iso convertíase axiña en recomendación. A proposta chegou clara. Un destino fora. Un cargo con máis alcance, máis soldo, máis proxección. A Deputación apoiaba o meu nome. Falábase de confianza institucional, de representación nun ámbito maior. Algúns aconselláronme aceptar que o país precisaba homes preparados onde se toman decisións, que quedar pequeno era tamén unha forma de egoísmo. Eu escoitaba. Mais ao regresar a casa, cando pechaba a porta e deixaba fora o ruído das opinións, era outra cousa a que pesaba. Conchita mirábame sen facer preguntas, non necesitaba facelas. Coñecía o meu silencio. Os nenos enchían a casa de movemento. 6 voces, 6 futuros que medraban ao mesmo tempo ca o noso lugar. Pensaba entón, que significa medrar? É subir un chanzo máis alto ou permanecer onde se sosteñen as raíces? Madrid ofrecía nome, pero o Carballiño ofrecíame sentido. Ser arrieiro da súa maxestade podía abrir portas, mais tamén podía afastarme das mans que me aprenderon a apertar sen papel. Non renegaba da ambición, mais non quería que a ambición me apartase da praza onde pronunciáramos as primeiras palabras de liberdade. Porque comprendín algo sinxelo. Un home pode servir a un rei, pero tamén pode servir a un pobo. E ás veces, a decisión máis grande non é marchar, senón quedar. A guerra deixou pegada no Carballiño, de héroes e mártires que loitaron polas liberdades, voluntarios con ideais ansiosos de derrotar as forzas facciosas que pretendían volver os tempos nos que só valían os dereitos duns poucos elixidos. Daquela pensábamos que esa época non volvería, e mentres tanto emprendemos outro combate non nos montes, senón nos despachos. O noso héroe, don Valentín, xa como alcalde e deputado provincial, chamoume para un encargo que sabía delicado, e o que el pedira, ben pedido estaba. Don Valentín quería que asumise a Secretaría da Deputación para tramitar con dilixencia os expedientes de desamortización no noso distrito. Non era unha cuestión técnica, era política. A feira do Carballiño seguía administrada polo mosteiro de Oseira. A vila medraba, mais o seu principal recurso económico permanecía fora do control municipal. Mentres aquela dependencia existise, a nosa autonomía sería incompleta. A desamortización abría unha vía. Non se trataba só de transferir bens, senón de consolidar unha competencia, de facer pública a feira, de garantir que a súa xestión e as súas rendas revertesen no concello, de capitalizar a institución municipal e dotala de capacidade real de decisión. O meu labor foi discreto: redactar expedientes, evitar dilacións, asegurar que cada trámite avanzase sen quedar atrapado en intereses contrarios. Non todos vían con bos ollos aquela transformación, mais perseveramos. E como resultado dese traballo, conseguiuse a declaración da feira como pública. A partir dese momento, o Carballiño pasou a administrar o seu principal recurso. Non foi unha escena de armas nin de proclamas, foi unha conquista administrativa. Escribo porque xa non queda outro recurso. A tinta é o único espazo que aínda non me foi retirado. Recordo ben cando comezou todo. Aquel decreto que permitía que, dende Madrid, os chamados moderados designasen directamente aos alcaldes, como se os povos fosen da súa propiedade. Chamáronlle orde. Nós chamámoslle inxerencia. O Carballiño non gardou silencio. Actuamos. Fomos dos primeiros concellos en Galicia en proclamar unha xunta revolucionaria.
Coma nos tempos de loita contra os facciosos carlistas, toda a bisbarra berrou liberdade. Non era só rebeldía, era dignidade. Defendíamos o que a Constitución progresista do 37 nos recoñecera, que os concellos non eran oficinas do goberno, senón expresión da veciñanza. Mais os ventos mudaron. A Constitución que a propia raíña rexente xurara foi quebrantada. A soberanía estreitouse. Tanta loita para que os concellos volvesen quedar baixo a tutela dos privilexiados. Coma nos tempos do rei Felón, a raíña rexente aliouse cos poderosos, con aqueles que aínda cren que o esforzo do traballo só é cousa de servos e escravos. O meu amigo e alcalde don Valentín entrou no cárcere de Ourense por liderar a revolución en toda a provincia. O seu delito foi defender que os alcaldes debían responder ao pobo e non a un despacho afastado. Eu non fun detido, mais o castigo chegou doutro xeito. Un traslado punitivo, ao exilio no que me atopo a 30 leguas do meu Carballiño. Chámanlle reorganización. Eu leo represalia. Mentres escribo estas liñas, sei que non se perdoa facilmente a quen cree nunha administración próxima, nun municipio vivo, nunha palabra dada, na xustiza. Non me arrepinto. Se defender a autonomía do meu concello é falta, asumireina. Mais deixo constancia. Non pedimos privilexios, pedimos que se respecte o que a lei prometera.